E nós o que votamos en falta e seguimos votando en falta é esa toma de decisión. O señor Núñez Feijóo nos acostuma en moitas cousas a, tomar poucas decisións no sentido de comprometerse cunha saída ou outra. Claro, vamos a ver, eu teño expresado en algunha ocasión que se algo nos modestamente contribuímos en este debate é que todo o mundo hoxe diga que está polo centro de decisión en Galicia. Ben, algo fomos avanzando. Pero agora hai un escenario que se move. Hai un escenario que se move e ninguén pode descoñecer que hai un deseo expreso do Poder Central e do Banco de España de camiñar as fusións extraterritoriais e que se descoñecemos ese marco non nos aclararemos e seguiremos perdidos en debates menores. Eso está aí. Está expresado en termos políticos por cualificadísimos dirixentes do Partido Popular e do PSOE. Bien, polo tanto, en ese marco de fusión extraterritorial de acabar ca territorialización das caixas, hai que pronunciarse, hai que tomar medidas para que precisamente se faga verdade eso de que o centro de decisión quede no noso país. Por eso, nos compartimos e expresamos, logo, unha e outra vez, a enorme preocupación ante movimentos que están xeralizados en todos os lados, tomas de decisións en moitísimos lados e o silencio do señor presidente da Xunta neste terreo, tamén do Partido Socialista, hai que dicilo, non? Por lo tanto, recabamos que se nos dé información, que se nos dé participación ás organizacións sindicales, que se abra un amplio debate social con participación das institucións e das forzas políticas e sociales sobre o futuro das caixas e, sobre todo, que se dé información. É moi difícil dar un debate destas características se non temos información sobre a situación patrimonial, sobre balances e sobre a situación dos activos das respectivas caixas. Estamos ante un debate, insisto, para nós, dunha enorme trascendencia e aquí parécenos que o papel que está xogando tanto o Partido Popular como o PSOE é bastante penoso. E cito esas dúas forzas políticas porque unha ten o goberno galego e outro ten o goberno do Estado. Por lo tanto, estamos falando das dúas institucións que poden decidir o futuro nun sentido ou noutro e as dúas están xogando, pois non se sabe moi ben a que. Eu creo que teñen demostrado que a súa actitude que se cadra nestes momentos están obedecendo en todo este debate máis a intereses de fora, unha vez máis, obedecendo máis a intereses e a estrategias foráneas que aos intereses e a estrategias do propio país.